Ola, son Ramón Bermejo, profesor de voz no máster en musicoterapia de Galicia, que dirixe Monse Merino. Quería decir que estou super contento de formar parte deste elenco de profesores. Por un lado, quero decir que creo firmemente na musicoterapia, creo que é unha disciplina que todavía falta por ser recoñecida na súa medida. Neste máster creo que se está ofrecendo unha formación excepcional. Creo que a xente que vai sair deste máster estará perfectamente preparada para atender o seu labor como musicoterapeutas. Bueno, queda moito traballo por facer, pero creo que está nunhas inmellorables mans e que se está facendo dunha forma científica, rigurosa e ao mesmo tempo divertida tamén. Estou moi orgulloso e moi contento cos alumnos e alumnas que me atopei neste máster e creo que isto non pode ir máis que a máis. Así que, noraboa, adiante.